O Concello de Outes abriu o prazo da convocatoria para que as empresas do municipio que resultaron afectadas pola crise da Covid poidan solicitar unha axuda económica que contribúa a paliar os efectos negativos da pandemia. O orzamento aprobado no seu día pola Corporación Municipal ascende uns 90.000 euros. As achegas terán dúas liñas, unha para empresas que se viron obrigadas ao peche por causas de forza maior, ás que se lles asignarán uns 400 euros. E unha segunda liña para as empresas que tiveron un descenso drástico da súa facturación, dotada con 300 euros. O prazo para a presentación de solicitudes no Concello remata o 17 de novembro. Por outra banda, o alcalde Manuel González anunciou que próximamente sairá outra liña de axudas, neste caso cofinanciadas pola Deputación da Coruña, dentro do programa PEL Reactiva, o que se adheriu tamén ao Concello, e que estarán dotadas cun orzamento de 77.000 euros. Estas axudas serán publicadas e xestionadas tamén dende o propio Concello.